Eu vin a Xama tocar o canon de Pachi e namoroume. E dixen, pa dentro. Como se chama? Matías non toca. Despois de ir á misa quedábamos mi mamá parecerse no pueblo todos íbamos a misa, sabes? No, era como iba a fútbol, iba a misa. Nós sempre tuvemos actitud. Eso sempre tuvemos. Despois fomos añadindo cousas. Claro, era aura e que tela, non? E aí fora esperamos 6.000 persoas. Calderilla. Calderilla. Como vos sentides ao respecto? O peor é que Samuel está dicindo así para autoconvencerse a sí mismo. Sentímonos orgullosos, a verdade. E agradecidos. Sí, do noso público, porque é un público jodidamente espectacular. Quen lle dera moitos grupos, a verdade, do público que temos nós. Ver que todo o traballo que fixeste, que che costou tanto, que teña esta recompensa, a verdade, que está guai. Eu recordome como o primer concerto da miña vida toquei 2 concertos porque estaban 2 grupos no mesmo día. Un sesión vermú, debaixo dun andamio, por eso sempre recomendo a xente que tiña que tocar debaixo dun andamio, porque iso faiche cura de humildad. E despois pola tarde co grupo que tíamos Matías e eu, ese que che está dicindo que queríamos as estrellas do rock. E ese concerto está grabado. Xa sabía que me iba a ir ben porque eu xa lle cantaba a Dios. Entonces, xa sabía que o día de hoxe iba a chegar. Fase de vídeos dos mariachis, por favor. Dai saludos a Willy. Jardadenos un carné, Jardadenos un carné de socio deses, por favor. La de la mochila azul. No, esa no. Sí, esa vai sonar. Estades? Sí. Sí, pois comezamos. Como foi o voso primeiro contacto coa música? O meu, o Guitar Hero, pedirlle a meu pai unha guitarra por Reyes, non me regalaron, e insistir hasta que me regalaran. Despois xa conocín a eles, xa... Eu pedi unha guitarra e só me compraban se iba a clases de música. Entón tuve que ir a clases de música. Eu tiña a guitarra na casa porque meu pai compraron unha guitarra e nunca quixo aprender a tocala ou nunca se esforzou o suficiente. Entón estuve en esa suerte que a tiña na casa e meu tío tocaba tamén, entón tiña aí enchufe e apuntaron a clases de guitarra bastante pronto. Eu, o cura da miña parroquia, ofrecía pagaba clases de guitarra si lle ibas tocar o coro da iglesia. Empecé tocando o coro na iglesia e así foi. Recordo que me dicían meus tíos, dicen, mira que tocas mal, tío. É que eu, a verdade, eu estou pensando... E agora din, ni onde chegaste? Non daba un peso por ti. Eu falando do tema, agora estou pensando que a mellor desde os primeiros festivales de fin de curso da escola de música non estaba tan cagado, Sí, guau. Oxe, tío. Claro, tienes que tocar o canon de Pachelbel, que era un concurso de escuelas, tío. Mima fatal o concurso de escuelas. Eu era dos que non tiña puta idea, pero pensaba que sí. Entón iba hasta muerte como... Foi unha estrella do top desde minuto 1. Temos vídeos subidos de feito a YouTube e cando os volvemos a ver despois de moitísimo tempo cambiou moito a perspectiva que teníamos. Fake it till you make it, que se di, non? Eu xa sabía que me iba a ir ben porque eu xa lle cantaba a Dios. Entonces, xa que máis, sabes? Claro, xa sabía que o día de hoxe iba a chegar. E tedes lembranza dos vosos primeiros concertos? Eu sí. Eu ca memoria que teño non se me olvida nada. Como eran? O primeiro concerto, recordome como o primeiro concerto da miña vida, toquei 2 concertos porque estaban 2 grupos no mesmo día. Un sesión vermú, debaixo dun andamio, por eso sempre recomendo a xente que tiña que tocar debaixo dun andamio porque iso faiche cura de humildad. E despois pola tarde co grupo que tíamos Matías e eu, ese que che está dicindo que queríamos as estrellas do rock. E ese concerto está grabado. Eu creo que me acordo porque están grabados, se non, non. Eu non me acordo do primeiro contigo, tío. O primeiro contigo foi nas Aguieiras. Pero xa escenario grande. Sí, éramos escenario grande. Eu toquei no andamio, eu toquei xa no palco. Eu toquei debaixo do andamio. Sí, comigo, porque ese día dixes, deixo o grupo. Suplente de Matías. Ese día dixestes, deixo este grupo. Deixas o grupo. Era suplente de Matías no grupo? Non, fui suplente. Fun o recambio de Matías. Claro. Fun o recambio. Cando Matías se foi do primeiro grupo, que éramos 3 chicas, eu e Matías, Matías dixo, eu deixo isto. E eu dixen, eu vin a Xama tocar o canon de Pachelbel e namoroume. E dixen, pa dentro. Como se chamaba? Matías non toca. Como se chamaba o grupo? O primeiro das chavalas era Aquilea, e o que tíamos con Mati foi Blasfemia FM, como máis éramos? Paquetazo, que era Paquetazo foi oficial. Eu fui o nombre que trascendido a nivel histórico, foi Paquetazo. Tuvemos Millo,
Fucking in the Millo, cambiamos a Millo. E despois fomos... Fishing Boys. Fishing Boys. Que? E ti, Di aí. que... Contei aí. Os meus grupos. Porque despois de ir á misa quedábamos... Mi mamá va a parecer súper... No, en plan... No pueblo todos íbamos a misa, ¿sabes? No, era como... Iba a fútbol, iba a misa. Un acto social, En como plan, a mi calquera familia outro. non é ultracatólica ni nada. Nada, tío, os grupiños así, gustábamos moitos Guns N' Roses e tal. Ao principio tocábamos nos bares de Muros, sin amplificadores nin nada, porque non tiñamos. E despois xa... Pero di os nombres dos grupos. Reacción. Pero era re-acción. Sí. Aí cos meus colegas, tal... Cantaba él, Sí, eu era cantante. Cantabas ti? Cantaba e tocaba guitarra. Era E frontman. despois, chamábanos de por Australia, fora, Son e do así, Camiño, Eso, movidas. sí, antes de que existira o Son do Camiño. No Ágora, unha vez tocaba, porque chamábamos de institutos para xuntarse de institutos e íbamos a veces ali, fun ao centro Ágora, que anos despois fun gravar a Pedro Sánchez ca radio. Pero eran Está institutos quedando unha católicos. historia aquí. E en que momento confluíron ou confluístes vos, vamos? Foi despois de todas esas bandas. Aí sí que hubo unha Eu reacción. creo que tuvemos que perder a esperanza e flipadeses a todo de bandas para poder facer de rap. No, porque estábamos nós... todos en paro. Pero no, porque no, eu e ti despois seguimos con Fishing Boys. Pero foi despois Ben. de deixar Fishing Boys, de que Sí, se nos aí. abandonaran os outros dous, de quedar sin grupo. É que fui a edad esa de mocear, tal, Das e deixar a mozas. música de lado. Hockey, fútbol, esas cousas, e ao final, un día, cando xa empezamos ao drinking... Claro, facíanos falta un grupo. Sí. E falabades nunha entrevista que ao final criarvos e medrar como banda en Muros tamén se debía a que tiñades como un tecido de un sitio onde ensaiar e no que gravar. Como foi a vosa experiencia de partir dende Muros? Eu creo que guai, Moi guai, orgánico. Sí, claro. foi Xa non bien. só por eso do sitio, sino porque en Muros conoce a todo o mundo. Entón, ti necesitas un amplificador para tocar debaixo dun andamio e conoces os 4 que tocan tamén a guitarra que van ter un amplificador para prestarcho. Entón, para eso, a hora de empezar a tocar, conocer os outros grupos e ter esa relación, está guai. Houbera concursos de banda e todos. E En plan, con o meu Muros grupo tocou fuerte. competira co grupo deles. O sea, derribáis a parella, non? O Sí. sea, literalmente. Non sei. Quedaron Porque segundos os amigos eles. estaban empezando a beber, os deles non. Claro, Eles eran nadie- alcohólicos todos. E nós viñamos despois de festa, a mí tocaron moitísimos guaus. E traían as entradas. Viñan co voto. Mira, tal O voto. voto. Fío de puta, tiñas que meterlo na puta Claro. caixa, tío, voto, joder. Era o meteron. Ti que opinas de Xoaquín? É mentira, non? Non, foi así. Eu teño votos deso Foi ainda. así, meu. El janou, el que ve dicir. Sin máis. En Muros pegou fuerte o rock. Sí, eu creo que éramos porque houve moi un rockeros. festival, bueno, hai dous e tal, pero sempre houve un festival de rock que era como, tocaba o grupo que había daquela no pueblo, sempre houve grupiños e tal, que non pueblo é así, pegou fuerte, entón ibas a ver e ti querías ser como eles, entonces pois a partir de aí houve moitos grupos. Pero sobre todo de ter unha sala de ensayo Eso foi insonorizada, increíble. con amplificadores, batería, e que era gratis. Entón E con Juan, que- pasábamos E as podendo tardes gravar ali. con Juan, os primeiras maquetas nosas están gravadas ali. Claro. Que unha banda poda gravar gratis con menos de 20 anos, en plan, que non tes un duro para nada, é unha animalada. Sí, sí. Estamos nun dos maiores recintos para facer un concerto, como pode ser o Fontes do Sar, pero de Rapans levan moitos anos traballando dende abaixo. Como foron eses primeiros concertos de A Rapans? xente non sabe, pero levamos tempo, Ao fin e ao cabo levamos de 2018, e aquí estamos Pillamos unha unidos, pandemia. queréndonos, e tocando que chijo, debaixo do andamio, que os primeiros concertos nosos. O primeiro foi un puto Cristo, Foi e estamos fatalísimo. orgullosísimos de que sea un puto A Cristo, ver, porque faz nós para sempre aprender. tuvemos actitud. Eso sempre tuvemos. Despois fomos añadindo cousas. Claro. Pero a ver, a aura hai que tela, non? Os primeiros concertos, a verdade, é que foron bastante guai, porque nós o primer EP que sacamos funcionou moi ben no pueblo. Foi increíble, sabes? E o primeiro concerto que dá, sabes, eu recordo, é que non sonades como no disco, tío. Por que vamos a sonar? Se non sabemos tocar, coño, tenemos que aprender, danos a oportunidade. Claro. Pero tocábamos ali no pub do pueblo, tal, para os colegas, e nós o que queríamos era unha excusa para poder satisfacer a todos os pais que salías, o sea... E cantámonos a cabeza e tocamos. A nosa primeira gira foi Muros, Madrid, Santiago.
Nós dixemos gira internacional. No que estaba aquí en Madrid. Estaba Joaquín Estaba estudiando estudiando Madrid, ali, verdad. os meus colegas, claro, estudiábamos todos sonido e todos tiñan grupos e así dixeron, "Buah, por que non traemos a nuestras bandas, un de Zaragoza, outro de Madrid e tal?" Estes viñeron nun coche sin retrovisor desde Galicia. E fomos ao salir de clase, que eu acórdame que Matías salía de traballar, creo, non, eu salía de clase e a Suito, collemos Matías e Santiago, collemos ás 10 da noite a Samuel en Coruña e fomos desde Coruña todo de noite hasta chegar a Madrid a 6 da mañán, donde dormimos 2 horiñas no coche, porque xa aquí non nos colleu o teléfono. Sí, eso foi unha animalada. Esa non perdonamos. Que dixíamos, Samuel, aquí hai un postísimo de pub, cafeína, salimos, tío. xa que chegamos 6 da mañan salimos, aquí hai un after, tal. Y tomamos 80 cafés de Samuel, que non pode tomar café, iba de... ¡Gran vía! ¡Vamos para Gran vía! Vamos por M30, vamos por M30. Quero conducir por M30. E en que momento vos destes conta que realmente isto ia en serio? Cal foi o clic? Dous se chama. Para mí foi Xama. A Xama foi o responsable desto porque eu, para min, seguiría xogando ao fútbol, e hockey. El un día dixome, mira, tío, non me estás sendo bo amigo, non me estás respetando, eu quero tocar, cabrón, eu quero tocar, sabe? Pero é verdade, non che estou botando nada en cara, sabes? É como, aquí podemos chegar longe e tal, e a partir de aí, pois, despois aí, eso foi guai, xa non ia entrar, pero chegábamos tarde. E iso estámoslo tratando. Pero bueno, eso xa gestionamos. Eu creo que o rollo foi, ahora hemos todos xuntos en Burgoneta, entón dejamos a vez. O rollo foi no Premio Noroeste, de cando nos deron en Coac FM o premio de tocar no Festival Noroeste, que nós tocáramos eso, 4 conciertos, e o quinto fui na Praia de Riazor, nun escenario gigante. Increíble foi eso. Eso aí foi cando xa... Queres saber a anécdota de como chegaba? Por favor. Que conte Matías que iba a saber. Chamaron, eu estaba no Eroski, e chamaronme, e dime, no, somos de Quack FM, que ganas de hacer un concurso, e dixo, no, non presentamos a nada. E pues volveron a chamar. Preguntei a decir, no, sí, é para tocar en Riazor. Grupo. E dixo Xama, claro que sí, Mima, é joder. unha locura, vamos tocar en Riazor, non sei que. Mima, pois eu non sabía nada. É que eu apuntei e non avisei. Igual te avisei, pero non facía descaso, cabrón. É Que imposible que non me ti tú como has avisaras. estado gais, É menos... Claro. me dieron ali de teléfono o algo. Eu puñía o meu número de teléfono para esas cousas. Ese día non estaba disponible, tiña de segundo de Matías. E chamaron a Matías. E durante todos estes anos, que xa son, iso, se comezaste en 2018, 8 anos, houbo algún momento no que dixerades baixamos a cancela? Eu este ano tuve dixen, chaval, eu non compoño máis. Eu non valo para isto, eu non compoño máis. Pero foi o único, foi Eso foi isto. xa fai 2 anos, creo. No, foi este ano, foi con Sí, este foi disco, este, foi con sí. este disco, dixeron un paso máis. Pasei, fora cando Cando foi con non cambiamos sei como, cancións. pasei 4 letras. Pero eso foi xa fai, E eso non foi valera eso xa foi ninguna, 2014, no, 2024, no, Mima. No, foi ahora. 25. Eso foi o ano pasado, Eso foi cando 2025. fomos a Casa 16. Rural, e iso foi en Navidades de fai 2 anos. Sí, eu creo que foi un pouco máis tarde. O de Todo era veneno. Cando che chamamos por Eso foi a teléfono. primeira xa, pero despois ainda tuve unha outra de decir eu non valo para isto. Iba el para o cardiólogo, creo. Estábamos nunha casa rural compoñendo e Matías non nos, en plan, tiñamos unha, xa cambiara el Todo era veneno e mandounola e abrímola e estábamos gustando máis, pero ainda non nos convencía. Chamamos para dicirlle que había que cambiarla outra vez. E aí el... Fixeron a mítica de deixar que aparexa por teléfono. En vez de dicirme El iba para o cardiólogo, ademais, estuvo feo eso. Hai que escoller os momentos para dicir as malas noticias, danse en momentos Pero non queríamos, oportunos. sentíamonos mal non dicíndollo, sabes? Hai que dicirlo, home, hai que dicir todo, hai que ser claro, senón isto non se adianta. Claro. Diríades que ese foi como un momento máis crítico da banda, ese momento... Nin tal. Mil Coño, eu tuve un malísimos. momento crítico. Este disco tuvo momentos Eu espectaculares. tuve momentos críticos, pero, o sea, tuve momentos críticos, pero creo que ese non, eso foi como mítico, non? Cachondeo. Ningún de... Crítico como tal. Tuvemos unha crise aí de Xama un día, pero por demais nada. Unha crise de xama de... Pero non fui con eles, non? No, dijo no. Non fui con eles. Día, que non paseos. Gustou que saíra este disco adiante. Costous. Sí, porque fomos moi Estáme exigentes. volvendo loco. Vos non vos dades conta. Estáme volvendo loco. Ou estou Non loco. podes vos non facer estou isto, non podes facer isto na cámara, Samuel. Non podes facer isto. A tu seguido cojín. Bumba. Tuve un brote E psicótico. os ensaios tamén foron revoltosos, Sí, hasta... sí. Por eso Pero ahora está, estamos guais xa. Llevamos moito tempo tocando, entendémonos moi ben. Sí, home. E me sabemos que nada é tan Máis importante na crítico foi vida. cando nos botou a furgoneta fume indo para Zaragoza. O resto, para Valladolid. Tampouco, porque seguía indo, en plan, a furgoneta tiraba. Pero por lo demais.
chegará algún momento que Derrapans rematará, polo que sexa. Por que Cal- es eso? En que te vas? Digo eu que tocará morrer nalgún momento. Que lembranza queredes que quede da banda? O concerto do Furón, o primeiro. Sí. Eu creo que ten que dar aos chavales que somos, a música de menos. Que bonito. A música, os videoclips, que é o que vai sempre Eso estar que vai así. quedar, sí. Eso que vai estar aí é o que Eu non, polo que quero nos van a todo- recordar. Que todo o mundo se acorde da paciencia que gestionei o día que metías unha parecía nas Carrilanas. Quero que eso quede aí como na miña lápida que o poñan. Y al tercer día apareció. Y tocó el bajo mejor que nunca. Y a partir Por de ahí nos dicilo nesta fichó entrevista tamén que off non stage. Esa, hai que dicila sempre esa anécdota. Gustaríame que destacarades como o momento máis bonito que gardades de toda esta etapa como Derrapans. Moi bonito. Eu ahora vemo unha cabeza. E foi cando ganamos en Madrid o concurso de bandas de Johnny Walker. Aí foi como... Estuvo chulo, verdad? En plan, diantes madrileños foi Estaban como... picados. Foi- É que estaban moi picados. Eran todos coleguísimas nosas cando nos dixeron, vosotros para arriba. Despois baixamos e non nos falaba nadie. Sí, é verdad. E o domingo tamén estaban moi contentes, Sí. No min, é verdad, tamén, non me acordaba. Os Eu, para mí, as Carrilanas, a última Carrilana foi moi emocionante, Sí. tío. Porque pecharon as portas das Carrilanas, tío. Pechar as sold out nas Carrilanas está guapo, é gratis, pero pues eso de ver aí chelo, tío. Non se fixera, Sí. Eu gardolle moito recuerdo tamén o último noroeste. E, Guau, bueno, os noroestes a calquera, pero o último O de Riazor. foi moi guapo. Moi bonito. Cando nos teloneou Beto está morla, tío. Sí. Volven ahora, Volven. Eu Tuveron supo- un baixón pola presión de telonearnos. Eu creo que sí. E ahora volven. Home, seguro que se chinaron. Dixeron este fan o, De feito, o vamos Fontes empezar do Sol. a cantar en Jallejo. Ahora. Tíamos nos chamar para telonearnos hoxe, pero... De feito, non estaban chamamos a Ules e chamámonos por teléfono por si non podían vir eles e dixamos que non, que preferíamos a Ules, que están empezando e que, ademais, que sonan moi guai. Eso moi... Non como Vetusta Morla. Non trae tanta pantalla, ni cousas nada en desas, contra non. de Vetusta, É son todo os cracks, son coña, buenísimos. joder. Por empezamos favor, de broma. ¿cómo vamos a ir bromear con Claro, joder. Hai algo do que vos arrepintades durante estes anos como banda? Eu sí, personalmente. Que foi dunha entrevista que dixen que a partir de aí queronos por todos lados. É o único que me arrepinto. Se tú era calado, falaba máis. Fui yo. Ai, Eu creo que fui porque non o sea, o que eu dixen non foi tan ben tan ao dedo plasmado na entrevista. Entonces como que se transportou un pouco, pero bueno. Mola tamén. Home, de vez en cando hai que recibir un pouco de cera para estar. Home, si non nos espabilamos. Non es que ahora cantamos en castellano con palabras en gallego. Eso que será agora. eu vos? arrepíntome de non saber as notas nos primeiros concertos. No, as notas no. Os notas. títulos. Non, as notas, non sabía tocar, Os non sei títulos os tampouco. primeiros. Os títulos ainda non sei a día de hoxe. Usar a tarjeta de crédito borracho tanto como a teño usado. Xa cada un saberá. Sí, home. Non fai falta que se diga. Eu non me arrepinto de nada. Uah! Bueno, Lo que hice fue No, saca máis grupos deses que tú estes, xa aquí. De nada, absolutamente de nada. Estás ocultando algún grupo que... Nada, no. É que, mira que toquei nas orquestas... Fundaches taburete, ti? No. Estuve na verbena, pasei no mal, hubo un momento onde pensei non volver a tocar máis porque me tangaron pasta, porque foron a mierda, e ainda así non me arrepinto de nada. Foi todo callo, a verdad. Hola, María. Entón, do pasado, viaxamos ao presente, estamos en Santiago de Compostela, no multiusos Fontes do Sar, e aí fora esperamos 6.000 persoas. calderilla. Calderilla. Como vos sentides ao respecto? O peor é que Samuel está dicindo así para autoconvencerse a sí mismo. Sentímonos orgullosos, a verdade. E agradecidos. Sí, do noso público, porque é un público jodidamente espectacular. Quen lle dera moitos grupos, a verdade, do público que temos nós. Ver que todo o traballo que fixeste, que che costou tanto, que teña esta recompensa, a verdade, que está guai. E que veñan os haters a darse de hostias con o noso público, si teñen o que hai que ter. Están los retando a salir aí fora? Sí. Si hai algún hater que veña aquí contra estes hooligans que temos aquí. Contra o Wellington.
E cando e como xurdiu a idea de tocar aquí? Sabemos. Eu dixeno antes, creo, na outra entrevista, en plan, acordeime de que falámoslo nunha furgoneta, indo a tocar a non sei onde, falábamos da posibilidade de tocar noutra sala ou da loca posibilidade de tocar aquí. E nós insistimos ya a Álvaro que si podía informarse de se existía a posibilidade de tocar aquí. E a verdade é que Álvaro, que está para encerrar tamén como a nós, pois viuno con vos ollos a Sí? opción. Que vos dixo? Sí, sí. Acordaste? Sí, dixo, a ver, Sí, sí. en plan, fixonos ver que era moi caro, que non que rentable non era, Non xojáramos. pero Pero que se bueno, que podía el que facer. lle daba igual, que el que se sumaba, que eles que o facían posible, tal. Entón nós dixemos, pois, nós sinceramente falábamos de facer unha fecha en vez de varias, porque non queremos pasar por ese trabajo máis dunha vez. Entonces, Facelo unha vez e fuera. claro, por físico tamén, que eh. colla todo o mundo, sabes? Que nadie quede fora, que... Entonces, este sitio permitíanos. Claro. Dixo que prefieres o Lamborghini ou o SAR. Elegimos o SAR. Bueno, está moi ben. Ao final, sí, orgullosos tamén deles, Do de equipo de que son os colegas e montaron aquí algo moi chungo de facer, a verdad. E como foi o proceso de preparar todo isto? Habría que preguntarlle a eles, porque a verdade é que nós... Home, vivístelo todo. Musicalmente, O noso musicalmente foi bastante Claro. complicado. Era ensayo Claro, nós de lunes tivemos a moi, lunes, sabes? moi focus co directo. Nos fai un mes e medio, estábamos máis verdes. Sí, sí. Estábamos máis verdes. En Bruxelas xa lo escoitei. Sí, entrábamos nos temas un poquinho lanzados. Andábamos máis desgobernados con foguetes en varilla. Temos la roda, E cal foi o momento máis duro? O máis duro, a mí madrugar. Boa, o Todos os días. fin de semana pasado, para mí ensayando no estudio e gravando Sí. os ensayos, Sí. O peor é verme. foi o máis duro. Ese golpe de realidade. Aí xa foi como espichei. Non podo máis. Veo Álvaro a Bótome salvarnos. foja de todo. Veo Álvaro desde Vigo a tranquilizarnos a Coruña e dicirnos que non estaba indo tan mal todo. Sí. Que non nos preocupáramos tanto. Porque gravarche un ensaio, porque ti escutas os temas, e máis tocas, pero cando te escuitas tocado en directo nun vídeo de Instagram así non te das de conta, pero se te escuitas grabado nun estudio, ves moitísimos fallos que tes, entonces eso baixa xa moral moitísimo. Pero iso aquí non se escoita. Oxe, aquí nada. Hai que poñer Que cascos, reverberación estás que... E que expectativas tedes? Máximas. A xente pase ben. Nós intentar disfrutar algo, ainda que non sea todo, disfrutar un pouco, pero É máis unha sobre todo festa é para o a xente. público, que para celebrar o que nos queren e o ben que se portan con nós e que se poñan patas arriba e o pasen ben. Nós disfrutaremos no verán, ao largo do verán, cando estea todo mamado, non haba ni que pensar para tocar, aí xa se disfrutará xogando pimpo no camerino. Claro. Pero entón sodes conscientes da animalada que é isto, non? Sí, sí. Eu non moito. A ver, eu que a min temos Claro, que dicir que a non- peña costame un pouco, eso é verdade que me costan de cojones, A ver, é que sabes? mira quen estuvo, Chayanne. Joder, estuvo Guanes tamén. Xamo que Chayanne fai aí que sí, pero se me colle a min con 5 anos menos paso ir por riba Chayanne. Xamo que fai compararlle todo o que facemos con Terbutalina, porque é o icono de Pois para Samuel. Samuel son os seus héroes, é a verdade que Para para nós nós é un tamén, referente. para nós tamén, pero Entonces- non tanto como para Samuel. Eu Claro. non hai que comparar, é como para min é a leche, sabes? Pero ainda non o teño asumido, o rollo de que... Claro, eu vexo que eu vin aquí ver grupos que son grupos top one, sabes? E non vi nunca un grupo gallego aquí. Entonces que veñas ti e toques tal, pero tampouco me quero meter como grupo esa medalla, sabes? Ni a Bueno, presión por tampouco que non? te Ni a dá, presión. non falta Sai que ninguna. jabar jabas. E máis como toda a xente que está facendo son Colegas, amigos e tío, conocidos e claro. colegas, sabes? Tomámoslo como unha aventura. A ver, non sei o que nos mola, pero, bueno, tamén, como se é unha aventura, tamén tens que darlle a peña que paga Claro, unha eso, entrada. a impresión que Bueno, temos é esa. Claro. Hai moito crítico hoxe aquí tamén, entonces hai que ter cuidado, non ves Aquí. que... Estamos, Aquí non, pero na grada vai no ver, con... estábamos ojeadores do Obradoiro todos. O primer crítico xa é meu pai, que xa nos pon ali. O máis duro de O todo. máis máis duro de duro. todos. Uf. Pois nada, Chavaliños. non vos roubamos máis tempo. Moitísimas gracias. A vos. Como digo no teatro, moita merda. E chao, A por hasta todas. bravo tamén. Chao, hasta bravo. Moi ben. Moitas Grazas, gracias. chicos. Chao. Ai, que ben. Mira, acabamos antes de tempo a todo. Foi. E agora que? E Ahora un pitillo. Gracias, Rad. Un pitillo. Grazas a vos.